Tras a peonalización da rúa Camilo José Cela no barrio do Piñeiriño e a instalacións das ciclovías na avenida de Cambiados ata dito barrio, o Concello de Vilagarcía realizará agora unha nova actuación nesa zona para mellorar o tráfico rodado. O Goberno local presenta un proxecto para construir unha rotonda na avenida de Cambados no tramo entre a rúa Vista Alegre e a rúa Fontecarmoa. Fixéronse no seu momento unha serie de aforos para poder analizar realmente cales eran esas reordenacións que se teñan que facer, as primeiras que xa se fixeran no barrio e agora, pois, bueno, chegouse á conclusión xa no seu momento de que o ideal sería, pois, na intersección entre Vista Alegre, Avenida de Cambados, Doutor Tourón e Fontecarmoa, incorporar unha glorieta. A rotonda non terá máis cunha leve elevación para favorecer o tránsito de autobuses e camións. Esta vai a ser totalmente rebasable, porque senón os ángulos de xiro dos autobuses, todos os vehículos e furgonetas sí podían xirar normal, pero o ángulo de xiro dun autobús, por exemplo, invade moito máis, entonces houve que poñela toda rebasable. A actuación, que ten un custo de 190.000 euros, permitirá mellorar tamén as beiras rúas da zona e os pasos de peóns, ampliando a rede de camiños escolares seguros. Entón, o que se fai é unha continuación desa beira rúa, co mesmo tratamento, e intentando sempre pois, anchear e mellorar a accesibilidade dos máis cativos. E, bueno, seguimos traballando e facendo tramo a tramo, pero intentando pois, homoxeneizar o espazo. O proxecto ven acompañado dunha modificación da ordenanza de tráfico para favorecer o tránsito dos vehículos. Eliminaránse os semáforos nesa zona e na entrada ao Piñeiriño, e os vehículos só poderán xirar á dereita neses cruces. Con isto, as entradas ao barrio do Piñeiriño pola avenida de Cambados só poderán facerse en dirección a Vilagarcía e non a Vilaxoán. É unha fórmula para ganar, dado que a entrada hacia Manuel Antonio, tal como está ahora, para moita circulación e non é moi... Os giros á izquierda non son os máis aconsellados para gestionarse no tráfico. O proxecto xa saiu a licitación e as empresas poden presentar as súas ofertas. Unha vez axudicado, a empresa terá un prazo de execución de 3 meses.